Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Dende o 18 de outubro, os viños de Rías Baixas que chegan aos Estados Unidos xa están afectados pola política arancelaria do goberno de Donald Trump. A súa guerra comercial coa Unión Europea levouno a impoñer unha taxa dun 25% ás exportacións de diferentes caldos, entre eles moitos dos albariños da denominación de orixe. Es unha medida que es injusta, que es selectiva e que es desproporcionada. Nosotros no tenemos nada que ver con el problema del sector aeronáutico europeo o con Boeing. Y sin embargo, el azote al sector aeronáutico europeo nos lo han dado en el trasero de los vinos españoles, ¿no? De los vinos españoles en su conjunto y de los vinos de Rías Baixas en particular. Hay que señalar que no a todo el vino español afecta esta medida, porque es una partida arancelaria americana en la cual están englobados los vinos que tienen no más de 14 grados, los vinos no espumosos y los vinos no envasados en envases mayores de 2 litros, con lo cual a nosotros nos da de lleno, porque nuestros vinos en general tienen menos de 14 grados, no son vinos espumosos, aunque también los hay, y normalmente no se venden en envases superiores a 2 litros, ¿no? A intención é que esta suba repercuta o mínimo posible no consumidor. Por iso, o sector importador estadounidense está a buscar medidas para evitalo. Considerando que esto es una medida coyuntural y que se supone, se espera que no se prolongue en el tiempo, lleguemos a un pacto por el cual las bodegas exportadoras tendrían que hacer una rebaja en sus precios. Las empresas importadores en Estados Unidos tendrían que hacer también una rebaja en sus márgenes y los distribuidores, que es la tercera pata, americanos, es decir, los que venden ya al consumidor final, tendrían que hacer también una reducción de sus márgenes para evitar que la subida sea muy fuerte, de manera que se pudiesen perder clientes. Aínda que o Consello Regulador recoñece que a situación se mira con preocupación, tamén aseguran que non renunciarán ao mercado de Estados Unidos, que na actualidade é o principal mercado exterior da ADO. Na campaña 2018-2019 exportáronse 2,3 millóns de litros, case o 30% do total das súas vendas internacionais. Lo que sí les digo es que seguiremos vendiendo en Estados Unidos, donde llevamos muchos años, 16 años invirtiendo mucho dinero. Cerca de 6 millones de euros llevamos invirtiendo en Estados Unidos desde hace 16 años, solamente Rías Baixas, inicialmente solos, luego con el apoyo del ICEX, después con el apoyo del IGAPE y ahora mismo con fondos, ayudas OCM. De manera que nosotros vamos a seguir haciendo promoción y espero que vamos a seguir vendiendo vino en Estados Unidos. Y espero que las autoridades sean capaces de llegar a un acuerdo con los Estados Unidos y que esta medida sea coyuntural y tenga una duración breve. Dende a denominación de orixe, sí que reclaman ao goberno estatal e ás autoridades europeas que busquen negociar para poñer fin a esta situación. Tenemos que exigir, no pedir, sino exigir a las autoridades españolas
y europeas que sigan negociando con fuerza para convencer a los Estados Unidos de que es un disparate lo que están haciendo, de que es una medida que es, digamos que extemporánea, porque hoy día no se puede andar con este tipo de medidas arancelarias y de coartar la libertad de comercio, y por lo tanto que lleguen a un acuerdo cuanto antes mejor. Pero mientras tanto, bueno, pues vamos a ver como sobrevivimos. Neste camiño contan co apoio da Xunta de Galicia, que confía en que o alto valor engadido dos Rías Baixas axude a minimizar o impacto. Temos encargado un informe xurídico por parte da Xunta de Galicia para ver concretamente a afectación que teñen nos nosos viños esas partidas arancelarias. Non quero decir con isto que non vayan a ser afectados, que de feito están sendo afectados, pero para ver ben a legislación estadounidense para saber exactamente se hai algunha fórmula para, na medida do posible, algúns dos nosos viños poidan estar en partidas arancelarias diferentes ás que grava co 25%. Que a calidade e a diferenciación, a singularidade dos nosos viños, que sempre a defendemos, teñen que axudalos tamén a pasar, discúlpeme a expresión, este mal trago, non? Seguir no mercado de destino, porque volvemos ao mismo. Vamos salir recurrentemente, vai a denominación de orixe, pero cualquiera de nós, se viaxe a Estados Unidos, vemos que os viños de Rías Baixas están posicionados un mercado nun segmento medio alto, teñen uns precios que, bueno, incluso moitas veces nos sorprenden polo alto, pero porque realmente son viños moi apreciados. E a xente que é capaz de comprar esos viños, pois estamos seguros que tamén vai botar unha mau a que os nosos viños non sanan do mercado. O segundo mercado na exportación de Rías Baixas é Reino Unido, que tampouco está a atravesar o mellor momento político. A pesares da ameaza do Brexit a partires do 31 de xaneiro, Consello Regulador e Xunta confían en que a Unión Europea sexa quen de negociar o mantemento da liberdade comercial actual. De momento, hasta el 31 de enero, estamos tranquilos en el sentido de que no hay ninguna dificultad y es lo mismo vender prácticamente en Londres que, digamos, en Sevilla, ¿no? Aunque tienen ya algunos pequeños aranceles. ¿Qué va a pasar a partir del día 31? Yo soy mucho más optimista que con el tema de Estados Unidos, porque creo que, no sé el consejero lo que piensa, creo que la Unión Europea será capaz de acordar con el gobierno británico que siga habiendo libertad comercial, es decir, que no nos penalicen nuestras ventas a la Gran Bretaña, ¿no? Para paliar os efectos negativos destas medidas, a proposta do Consello Regulador e da Xunta de Galicia pasa por facerse fortes en países nos que ata de agora tiñan menos presenza. Unha das apostas máis importantes é o mercado asiático, sobre todo o xigante de China. El mercado asiático estamos muy atentos y hemos empezado a hacer también labores de promoción nuevas, como por ejemplo el año pasado hicimos dos showrooms, uno en Hong Kong y otro en Seúl, sí. Estamos muy atentos a lo que pasa, sobre todo en China, porque sabemos que algún día va a estallar. Llevamos muchos años, hoy precisamente gente nuestra está en Hong Kong, en una feria. Lo que pasa es que los chinos todavía siguen más centrados en el vino tinto barato y en el vino francés, pero sabemos que muy pronto esto va a estallar y vamos a tener ahí una vía de salida muy importante para nuestras producciones. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Vila García volverá a ser o epicentro do viño os días 16 e 17 de novembro coa celebración da terceira edición da Feira do Viño Castes, un evento que a palabras dos seus organizadores naceu e permanecerá toda a súa vida na vila. A feira serve para gozar na localidade do mellor viño. Ao festival asistirán referentes mundiais do ámbito das adegas. Para dar un pouquiño a coñecer a nosa vila, poñelo como un enclave do mundo vitivinícola do panorama actual, realmente. Estamos falando dunha feira que nace ca convicción e ca ambición de converterse en referencia. Bueno, de alguna maneira o ano pasado conseguímolo. Realmente é unha fecha que se guardou na memoria dos bodegueros que viñeron á vila
que, aínda que non sexan moi conocidos a pé de calle, e ademais son xente referente no ámbito bodeguero e sobre todo dos que amantes do viño. A feira conta este ano con dúas novidades. Ampliarase o horario de 12:30 horas a 20 horas e o campeonato de catas pasará a ter carácter internacional. Este ano convertese en campeonato internacional de cata por equipos. O ano pasado tuvo unha aceptación impresionante, realmente quedaron o que son as entradas agotadas. Decir que é un proxecto que vai crecer con castes, que é unha cata de altísimo nivel, que a xente disfrutou moitísimo, e ademais este ano tuven problemas para conseguir jurado, que todo o mundo quería participar. A participación de adegas ascende este ano ata preto das 70, con especial protagonismo para as galegas, portuguesas e do Bierzo. A cita completarase con adegueiros nacionais e internacionais. E logo do resto da península, veñen desde as islas hasta algún perfil similar da Rioxa, do Ribera del Duero. Veñen adegas tamén de Francia, ou volven de Champán. O ano pasado a xente que tuvemos de fora quedou tamén encantada con Galicia, moitos incluso planificaron as súas vacacións aquí na provincia. Tocaremos tamén Italia e Alemania. Dende o Concello destacaron a importancia que a feira ten para Vilagarcía, unha celebración que contribúe á desestacionalización dos eventos e que leva a localidade a máis de 1000 visitantes. O programa da terceira edición da Feira Independente do Viño Castes súmase por segundo ano unha importante cita, a entrega dos premios Magnum do viño galego promovidos polo Instituto Galego do Viño. Creo que a sinerxe que se fixo fai un ano foi algo bastante moi bonito, porque neste mundo do viño cada vez hai un traballo máis detrás, hai unha preocupación máis intensa no saber do bo viño e, sobre todo, no arraigo á terra. O sábado 16 haberá unha recepción dos candidatos no Salón Nobre de Vilagarcía ás 7 da tarde. Despois celebrarase a entrega de premios no Salón de Plenos ás 8:30. Sitúa a Vilagarcía non solamente como capital do viño en Rías Baixas, senón como capital do viño en Galicia. Podo asegurarvos que non hai ningún evento en Galicia deste nivel. Ademais tamén, nestes tempos que corren de século XXI, aporta un valor en alza, dende o meu punto de vista moi interesante, como é a globalización. Un feito tardío no mundo do viño, pero que, sin lugar a dudas, é imparable. E o feito de traer hasta Galiza, como acaba de decir, bodegas de todas partes de Europa, paréceme algo que aporta moitísimo a toda a cadena de valor do viño, porque nos fai reflexionar sobre o que pasa, o que se fai noutros puntos de Europa, que ten éxito, que non o ten, por que establecer canles de comunicación desde o Salnés con outros puntos de Europa, en termos vitivinícolas. Este ano o Ingavi leva ata Vilagarcía un novo formato de evento, o Wine Circus, que inclúe unha wine party que se celebrará no local da vila despois da gala dos Magnum. Parece que este evento é un evento moi completo, que ten unha duración de 2 días en Vilagarcía, e no que van a pasar moitas cousas. Hai talleres, hai charlas formativas, hai actividades que teñen que ver co mundo do viño, e porque non tamén unha festa que teña que ver co mundo do viño, non? Que nos parece unha forma moi interesante de achegar a cultura do viño a xente máis nova tamén. Entón vamos a facer un Wine Circus, que é un formato, como a palabra indica, desde o punto de vista do viño, pasalo ben, non? Entón, habrá un pequeno concerto, compartiremos os viños tamén despois da entrega dos premios, hasta unha hora prudente, porque o día seguinte hai moitas cosas que facer, verdad? Ademais, o venres 15 Castes xa abrirá a boca cunha maridaxe coa Asociación Cantarela na Praza da Peixería. Para rematar a edición deste ano, despedirase o domingo a partir das 9:30 da noite, con varias catas simultáneas que se realizarán en diferentes locais. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas.
Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Cambados ten todo a punto para conmemorar o Día contra a Violencia Machista. Este ano o Concello quere darlle a estes actos un carácter transversal, implicando as diferentes áreas do goberno local. A igualdade non solamente, ou a Concellería de Igualdade non solamente se ten que enfocar a un determinado número pechado de actividades, senón que existen outras concellerías, outras actividades, outras asociacións que ao mellor a priori poderían non ter que ver ou ter relación co que a propia loita contra a violencia de xénero, sen embargo, aquí estamos. Unha das concellerías que se suma desta volta ás iniciativas é a de Enoturismo. Ese departamento organiza o vindeiro 17 un paseo entre viñedos en beneficio da Asociación Esmar. Nesta actividade participan Adegas Condes de Albarei, Fundación Manolo Paz, Asociación Mulleres Rurais de Castrelo, As Aíñas, e tamén a Asociación Esmar Non á Violencia, a cal irá destinada pois o que se recaude con esta actividade. O programa inclúe unha charla sobre novas iniciativas na loita contra a violencia de xénero e actividades destinadas ao alumnado de secundaria dos centros educativos cambadeses. Son formacións en materia de diversidade. Educación en materia de diversidade, educación afectivo-sexual, é dicir, todo tipo de orientación sexuais, diferentes tipos de métodos para prevenir tamén enfermedades de transmisión sexual e todo tipo de diversidade que, sobre todo, traballar no respeto, na empatía e na igualdade. Que os rapaces e rapazas saiban que teñen que respetar e que hai cada persoa diferente e cada persoa ten unha orientación sexual diferente, unha diversidade funcional diferente. O propio 25N, como é xa habitual, darase lectura ao manifesto institucional na Praza do Concello. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.